Este proxecto que ao final demos en chamar, despois de moitas voltas, Camiños Falados da Rúa, é un proxecto que a nos como Concello nos fai especial ilusión, e como o día que presentamos a marca do Concello, pois isto é unha cousa que, bueno, personalmente tiña na cabeza, tiñamos moitas ganas de facer, e atopamos en Cristina da Torre, creo que a mellor persona para levar adiante, bueno, pois non quero repetir proxecto, pero bueno, un proxecto destas características, non? Vai ser unha web, como ela dixo, vai explicar ela moito mellor que a min, pero a idea é que sexa non vai ser unha web estática, vai ser evolutiva, vai ir incorporando novas historias, novos camiños falados pouco a pouco, e o que pretende ser un espazo que recolla a memoria viva da Rúa, viva e non tan viva, unha dela, non? Un espazo no que todos e todas nos podamos sentir reflectidos, nos podamos sentir recoñecidos, e que recupere moitas das historias, non só as grandes historias, que igual son as que están máis recollidas, non? Libros e demais, sino as pequenas historias particulares, algunhas pequenas, algunhas menos pequenas, pero que fan entre todas elas, non, o conxunto do que foi a dar hoxe, foi a ser hoxe o noso Concello. Queríamos presentar hoxe concretamente por un tema especial que vos comentará tamén Cristina, porque se cumplía o centenario dunha historia concreta da que queríamos falar, e por eso presentala hoxe, xa digo, é unha web que vai ser moi viva, vai incorporar moita información pouco a pouco, e que o que nos interesa é que todas as persoas da Rúa que teñan historias, que queiran que as súas historias non se perdan na memoria colectiva, pois que se dirixan a nos tamén para poder incorporarlas.